derrube de barreiras para abrir conciencias. Con este xesto simbólico en Lugo remataban os actos de Raiolas polo Día Mundial do Autismo, unha xornada que, pese ao mal tempo, estivo protagonizada por diversos actos na capital. Más que nada para visibilizarnos, para que veamos que son niños que no, es decir, tienen una limitación, pero se pueden adaptar perfectamente a la vida cotidiana. Sacar a rúa esas actividades, explicar, bueno, o que facemos, en que consiste o trastorno, en fin, todo ese tipo de información. Pais, usuarios da Asociación Lucense e autoridades xuntos para concienciar e denunciar as barreiras que viven a diario as persoas con este trastorno que afecta a un de cada 100 lucenses na provincia de Lugo, como Jorge, un mozo con trastorno de espectro autista, protagonista da lectura do manifesto no Concello. Ou Álvaro, que con este debuxo pide acabar con barreiras como as do entendemento. Sí, porque a veces non te entenden, é algo difícil. Tamén está o diseño universal, que un diseño que faría, o sea, que intervén coa discriminación. Con este corazón e estes sorrisos fai a súa particular reivindicación Andrés. Casan, amigos míos. É que a xente non está concienciada no problema que ten un neno con autismo. Porque o meu, por exemplo, a mellor vai pola calle saltando, ou aleteando, ou, bueno, cousas que ves que é normal neles, pero a xente non o entende. E iso foi o que desde o colectivo tentaron achegar a xente este día con varios obradoiros. En estos talleres lo que se busca é que compartan un espacio, fomentar as relaciones entre ellos. Tamén no Pazo de San Marcos sumáronse a estas reivindicacións con esta exposición de fotografías elaboradas polos usuarios de Raiolas e que estará exposta durante toda a semana. Unha xornada para romper barreiras e facer unha sociedade máis accesible.